Bos días a todos e a todas. Benvidos a unha nova sesión de Lingua Galega. Hoxe imos falar da comunicación. Para isto é importante que saibades que estamos a comunicarnos constantemente, tanto cando falamos como cando xesticulamos, escribimos e incluso cando estamos calados. Porén, para entender que é a comunicación, debemos responder a dúas preguntas. A primeira é máis obvia: que é a comunicación? E a segunda, que elementos a compoñen? Para responder á primeira, podemos dicir que a comunicación é o proceso polo cal transmitimos e recibimos información. Deste xeito, podemos compartir ideas, opinións, sentimentos, emocións e moita outra información con quen está ao noso arredor. Para dar resposta á segunda pregunta, que dicía cales son os elementos da comunicación, diremos que son o emisor, o receptor, a mensaxe, a canle e o código. Agora, imos falar de cada un deles. O emisor é quen transmite a información. E a quen transmite esa información? Pois ao receptor, que é a persoa que a recibe. Tamén temos a mensaxe, que é esa información que estamos a transmitir. Por outra banda, temos a canle, que é o medio físico polo que viaxa a información. E que queremos dicir con isto? Pois, por exemplo, o aire cando estamos a falar, o papel se estamos a escribir, incluso o móvil se estamos enviando unha mensaxe de texto, as ondas da radio e moitos outros formatos. Por último, temos o código, que se di que é o conxunto de signos e regras que tanto o emisor como o receptor deben compartir para entenderse. Un exemplo disto sería a lingua galega. É importante que tanto emisor e receptor compartan o código porque senón non poderán comprender o que está a dicir a outra parte. Por último, tamén debemos ter en conta que a comunicación pode ser verbal e non verbal. A comunicación verbal é aquela que se produce ao falar ou escribir. Por exemplo, cando temos unha conversa con outra persoa ou cando enviamos unha mensaxe. Mentras que a comunicación non verbal é aquela que se produce a través de xestos, imaxes e sons. Un exemplo disto sería sorrir. Cando sorrimos, estamos a amosar a alegría sen necesidade de falar. Por todo isto, debemos lembrar que a comunicación é unha ferramenta moi útil que nos permite interactuar cos demais.